Son Adrián García, son enxeñeiro industrial, creador de Sete Varas e estou no inventario de Vespoideas. Pois nunca tuve unha vocación clara de neno, máis alá de ser astronauta ou calquera outra cousa destas que todos queríamos ser, pero sí que cos anos me fun dando de conta de que tiña un perfil un pouquiño máis técnico e cara aí me fun decantando e acabei estudiando enxeñería industrial. Sete Varas é un proxecto de fabricación de bicicletas con bambú que nace no ano 2015 en Soandres e que sigue a día de hoxe pois facendo que a xente disfrute e que ande cas nosas bicicletas. Pois as bicicletas, como estruturas que son, pois requiren un mínimo de seguridade e resistencia estrutural e como que iba a andar nelas iba a ser eu, pois decidín un pouco investigar os materiais, con que materiais iba a facer, a súa resistencia, as súas características e foi cando empecé polo bambú, non? E me gustou moita a idea, non? E me quedei así pensando un pouquiño e dixen, nada, isto tense que poder facer, non? E nada, en 2 meses, pois, deille pa diante e estaba andando nunha bicicleta. Teño visto referencias dos anos 50 na China, que sí que se facían e se utilizaban este tipo de bicicletas, e aínda fai poucos días vin un dato curioso de que a primeira bicicleta de bambú estaba rexistrada en Estados Unidos a finais do século XIX. O meu tío foi quen me foi ensinando trucos e os procesos de elaboración e todo eso, utillaxes, ferramentas, e bueno, nese aspecto sí que foi o meu mentor. As principais características do bambú son a lixeireza, a resistencia e que absorbe moi ben as vibracións. Eso fronte a outros materiais de uso común na fabricación de bicicletas, pois transfírelle unhas cualidades idóneas para a fabricación destes artiluxos, non? Fai que en orden de marcha as bicicletas sean moi cómodas, resistentes e ademais dun gran atractivo visual, baixo o meu punto de vista. Antes de empezar cada bici, pois me sento aquí e a modelo en 3 dimensións un pouco, non? Para ver as pezas que necesito, as dimensións e adaptala pois a talla do cliente ou do que me demande, non? Corto as cañas a medida, fago as unións e fagolle un pegado para poder eu manipular os cuadros antes da envoltura final, non? Esa envoltura que é a que lle confire resistencia son fibras naturais que eu utilizo, ben sexa cáñamo, sisal ou demais fibras naturais, que as impregno en resinas epoxi e vou envolvendo esas unións. Unha vez envoltas, se lixan concienciadamente para que acadar un acabado finiño, non? E que agradable á vista e ao tacto. Logo, pois, ensamblar os componentes comerciais e poñerse a andar. Bueno, quizás o máis complicado sexa adaptarse ás medidas estándares do mundo comercial da bicicleta, non? Porque ao final cada caña é de seu pai e de súa nai e non hai 2 cañas iguais. Non podes cambiar a xeometría radicalmente, ten que seguir a uniformidade do que ven sendo un tubo, basicamente unha caña é un tubo, e hai que respetar esa morfoloxía. Unha media pode andar con unhas 60 horas na fabricación dun cuadro e logo o que me leve montalo cos componentes.
Para a obtención do bambú o consumo enerxético é cero e ademais que non é un material que non se corroe e é biodegradable. Que máis se pode pedir? Decidín intentar cerrar o círculo, non? Eu as colleitaba, as secaba, as preparaba e logo fabricaba as bicicletas. Con resultados bastante satisfactorios. Empecei cunha bici de paseo normal e corrente, pero logo xa me metín a bicicletas de neno, algunha BMX para piruetas, logo a carretera, a montaña, creo que abarquei un pouco todo o abanico de bicicletas, non? Eu uso o torno, que fago así algúns útiles, non? Que me son necesarios para a fabricación dos cuadros, e, bueno, tamén fago algunha así artistada que me acorda de vez en cando. Ser admitido en Artesanía de Galicia cun proxecto totalmente rompedor para o que era a Artesanía de Galicia, non? Máis cerrado en oficios máis tradicionais, para min supuxo un impulso, por dicilo así, non? E unha alegría, vamos. De feito, me comentaron desde a Artesanía de Galicia que era un dos primeiros proxectos, por non dicir o primeiro, na liña de artigos de produtos deportivos. O amigo Damián, que cruzou a India montada nunhas 7 varas, non? E ademais cun fin benéfico para as mulleres da cidade de Varanasi, na India. E Óscar e uns compañeros tamén fixeron o Camiño de Santiago dende Roma ata Santiago. E incluso se correu algunha carreiriña, algunha carreira de triatlón, algunha carreira de montaña. Moi satisfeito con esas probas. 7 varas agora mesmo está aí nun impás, non? Está un pouco pausado porque, bueno, como non nos para a cabeza, andamos con proxectos a voltas, estamos a ver se alguén lanza algunha propostiña para darlle outro enfoque, non? Ao proxecto, máis que meramente comercial, ou darlle aí un segundo impulso, non? Facer algo con el. O proxecto, se ao día de mañán me din de volver a empezar, volvería a empezar sin duda ninguna, non? A satisfacción de todo o camiño percorrido, de todo aprendido e de ver que o que faz coas mans está por aí andando e a xente se queda mirando e disfrutando delas andando, eso non hai cartos que o paguen, non?